unha fin de semana máis se percorreremos as Rías Baixas a través de diferentes eventos e actividades culturais. E ademais o facemos dentro do Café Moderno a Fundación de Pontevedra, porque aquí está disponible a primeira exposición de Oce. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Hoxe facemos a senda cultural dentro do Café Moderno a Fundación de Pontevedra e o facemos dende aquí porque está disponible a mostra Conde de Arte. No Café Moderno a Fundación de Pontevedra podedes gozar do novo proxecto expositivo Conde de Arte, unha ollada infantil á colección de arte a Fundación máis contemporánea. Trátase dunha montaxe deseñada e concibida para nenos e nenas dende un punto de vista pedagóxico para chegar a arte aos máis pequenos. Aquí os rapaces poderán coñecer os conceptos e temas presentes ao longo da historia da arte dun xeito lúdico e a través dunha selección de obras contemporáneas da colección de arte a Fundación. Conde de Arte poderase visitar ata o vindeiro 11 de xaneiro, de luns a venres en horario de 5:30 a 8:30 e os sábados tamén de 11 a 2. Pasamos agora a unha mostra que está disponible na Praza de España de Pontevedra, a exposición Picasso a viaxe do Guernica. Picasso a viaxe do Guernica ofrece un percorrido histórico da obra máis popular deste artista español. Unha viaxe dende a súa creación en París en 1937 ata o seu emprazamento ao Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía en 1992. Todos os espazos desta exposición pretenden poñer de manifesto tanto o contexto histórico no que foi realizada a obra como a súa posterior importancia e significado. Nesta sala de 200 metros cuadrados inclúense audiovisuais, reproducións fotográficas e mesmo cartéis da época. A mostra divídese en 5 grandes ámbitos que repasan o percorrido e as distintas fases do Guernica. Unha obra que viaxou por todo o mundo durante máis de 40 anos e que agora, grazas á La Caixa e ao Museo Centro de Arte Reina Sofía, poderedes descubrir en Pontevedra ata o 13 de decembro. Continuamos con máis cultura. No Museo de Pontevedra está disponible a mostra Inventio Mundi. Na mostra Inventio Mundi, Galicia nas viaxes transoceánicas século XV-XVII, fais un percorrido pola Galicia navegante. Ademais, con esta exposición producida polo Consello da Cultura Galega, conmemorase o 5º centenario da saída da expedición Magallanes-Elcano, que completaría a primeira circunnavegación do planeta. Inventio Mundi poderá visitarse ata o 14 de xaneiro no edificio Sarmiento do Museo de Pontevedra. Todos os que se acheguen esta fin de semana ao Museo de Pontevedra poderán desfrutar tamén da mostra Galaicos, un pobo entre dous mundos. Galaicos continúa disponible no Museo de Pontevedra. O obxectivo desta mostra é dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia e máis concretamente da nosa provincia. Esta exposición achega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, funciona como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. Na mostra hai obxectos arqueolóxicos orixinais emblemáticos e aquí ofrecese información sobre algúns xacementos da nosa provincia. Ademais, a exposición divídense en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Galaicos, un pobo entre dous mundos estará disponible no 6º edificio do museo ata o 2 de febreiro. Esta é a última fin de semana na que poderedes desfrutar de 3 exposicións na Casa da Cultura de Vilagarcía. A primeira exposición que poderedes visitar na Casa da Cultura de Vilagarcía é Pottermanía, o mundo máxico de J.K. Rowling. Esta mostra chega ao público o fascinante mundo de Harry Potter a través de reproducións oficiais e obxectos de coleccionismo, dende as vasoiras voadoras a pedra filosofal, pasando polos traxes da saga, variñas máxicas ou pocións.
Casa da Cultura tamén poderedes descubrir esta exposición. Gravidade Cero conta con máis de 60 modelos a escala de filmes e series como Star Wars, Star Trek, Una odisea del espacio ou Guardianes de la Galaxia. E por último, na Casa da Cultura está tamén dispoñible a mostra Seres Máxicos de Galicia e Onde atopalos, unha exposición didáctica que amosa a riqueza do noso excepcional acervo mitolóxico, achegando aos asistentes os seres máxicos máis destacables que habitan en Galicia. Estas 3 exposicións pecharán as súas portas ao público este domingo. Deixamos as exposicións e pasamos agora á música e o facemos co concerto que dará este domingo a Banda de Música de Pontevedra. Dentro do ciclo de butacas Sementando Cultura está incluído o concerto que este domingo dará a Banda de Música de Pontevedra titulado Bombo Jazz. Ademais, a banda contará con Isabel María Rubio Molina como directora convidada. Actuación é o domingo ás 12:30 no Teatro Principal. A entrada é de balde ata completar cabida. Este domingo chega a Pontevedra un musical moi especial. Peter Pan chega esta fin de semana a Pontevedra. Este espectáculo é un proxecto teatral, educativo e social de carácter inclusivo. Nel, actores de teatro musical traballan xunto a artistas con discapacidade intelectual que formaron parte de películas como Campeones. Este xeito normaliza a participación de persoas profesionais con discapacidade intelectual nas artes escénicas. A representación será o domingo ás 6 da tarde no Auditorio da Fundación de Pontevedra. E antes de rematar a senda cultural, recordamos que mañá ás 8:30 da tarde chega ao Auditorio da Fundación de Pontevedra a representación teatral da obra Fariña. As entradas podedelas mercar en ataquilla.com. E agora sí, ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero ate entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.